Ola a todos, unha das cousas que aprendemos nos máis de 160 alalás que levamos gravados é que detrás de toda esa música que escoitamos nas romerías, nos seráns, nas foliadas, nas tabernas, hai un enorme caudal de talento. Talento de persoas, de músicos, moitas veces anónimos, que son referencia para outros e que son queridos e admirados ali por onde pasan. O home que imos coñecer esta noite en Alalá é un deses talentos. Aquí na zona de Cedeira, nos arredores, é coñecido co alcume de Cuxa. Cuxa tocou o acordeón, a guitarra, o piano, a zanfona e con eses instrumentos acompaña a súa preciosa e cálida voz coa que é capaz de entonar un alalá, un romance, un bolero, unha habanera. Cuxa cantou desde sempre. Cando era novo, cantou no Orfeón Terranosa co Padre Feijó e desde aquela nunca deixou de facelo. Pasou por grupos, por corais e, sobre todo, cantou sempre cos amigos e con os veciños, porque na súa querida Cedeira manteñen o costume de botar unha cantiga mentras van por aí para as tabernas tomando uns viños. E nós, esta noite, nós e vós, ímolos acompañar por tabernas como esta para disfrutar da sana tradición de cantar. Así que xa sabedes, ide afinando. Persoas que son motores para os demais, que impulsan os que están alrededor. E Cuxa é unha desas persoas. Funciona en calquera momento da vida, pero é indispensable para a música e para a festa. Porque se xa é fácil que en Cedeira os amigos se arranquen a cantar a menor ocasión, parece que a presencia de Cuxa motiva aínda máis o fluir da música. El anima que as coplas vayan saindo como as cereixas, unhas enganchadas nas outras, ás veces durante horas. Tanto ten cal sexa a taberna e o grupo que se reúna, porque Cuxa canta con todos, cos amigos dos viños e cos da Coral Herbeira, a que pertence. Ás veces o ambiente é máis formal e outras máis festivo, pero sempre procuran que soe ben. E agora que acaba de xubilarse, está encantado de ter aínda moito máis tempo para disfrutar daquelas cousas que o fan feliz, de estar en Cedeira de novo, despois de 34 anos vivindo en Madrid, dos amigos de sempre, da familia e, por suposto, da música. Ademais, Cuxa é dos que sempre ten no maxín algunha ilusión que cumprir. Son un home inquieto, como di Deli. Deli é a tua muller? Sí, que non teño paraxe, non? Entón sempre estou... Ela di, que vou facer con estes dous, non? Porque a miña pequena é igual que a min. Non está quieta. Dous fedellos. E se estás quieto, estás lle dando voltas á cabeza. Porque tío da música, a pesar de que o faz de unha maneira afeccionada, non... Tómalo moi en serio. Por suposto, que hai que tomala en serio. Non vas tomar de coña. A música hai que tomar en serio. Non? Penso eu. Hai tres puntales na tua vida, Unha é Beatriz, outra é a tua muller e outra é a música. Como que todo vai... Por suposto. Falas coa mesma... Ahora acabas de decir... Pasión. Acabas de decir unha verdad. Son os meus tres amores, claro. Vou por si chego co elas, ai, tamén a miña rapaza. Eiche de roubar un día. Fixastes vos na cara de satisfacción que ten Cuxa? É a cara dun home feliz? Porque este é, sin dúbida, un momento perfecto para el. Ten xuntos os seus tres amores, a súa muller, Deli, a súa filla, Bea, e unha fermosa canción. Unha canción, a das Pementeiras, que é a que máis lle gusta a Deli. Por iso esta noite lla quixo dedicar diante de todos nós. Así que esa cara tan seria que parece ter Deli non é máis que pura emoción. Aunque me vexo teu pai. A ti hubiera hecho gustado ser músico profesional, dedicarte a esto? Claro que sí, pero ahora xa tarde. Ahora xa... Meu pai quería que fora músico, non? Meu pai era taberneiro, era un gran home. Como se chamaba teu pai? Chamase Ramón. Ramón. E quería que fixera música. Entonces, díxeme, vai a aprender guitarra con Pardela. Pardela era un músico que había aquí en Cedeira. Eu, arre que non. El, sí, home, que é bon para ti, que a ti gustache moito a música.
Ele xa notaba, non? Eu non notaba, gustábame, non? Pero dixe, non, quero facer química. Mira ti que cousa, non? E abandonei Cedeira para facer química en Santiago. Estás falando de cando ti eras un rapaz. Claro, cando tiña 16 anos ou 17, cando eu creo que o meu futuro sería Cedeira. Pero bueno, a vida foi desta maneira e ora estou nesta posición que é mellor que teño, non? Pero se puderas dar marcha atrás, sí que te dedicarías á música de outra maneira. Sí, respecto á música, sí. Porque se volvemos atrás, seguramente a miña vida sería completamente distinta e non tería a muller que teño ora nin a pequena. Entonces é peligroso volver atrás, non? Porque a mellor cambiache todo e xa non conoces as persoas que queres, non? O só te va a gravar a ti. Que tal che foi hoxe? Sí, e tras moitos deberes. É moi boa. Mira que linda, é máis precioso. Oi, a miña reina. Bueno, vamos para casa. Cuxa é un papá a tempo completo, todo un luxo para calquera nos tempos de hoxe de tantas presas. Desde que se xubilou, pasa todo o día con Beatriz. Así que despois de que Bea sale do cole, dalles tempo a facer moitísimas cousas xuntos. Teñen todo o mundo para eles dous sós. Se acaba o prioriño, mira. Aquele faro dalo de todo, velo. Ese é prioriño. Ele está Valdoviño. E escondida está Pantín. E está Villarrube. E ali está América. Mira que longe está. Non se ve América, pero está chalí, A casa de Trasmonte, a poucos quilómetros da vila, é un dos lugares favoritos de Bea. Nas cortas tardes do outono, Cuxa aproveita para facer os pequenos labores que sempre precisa unha casa. E Beatriz, como todas as princesas fedellos, non deixa de correr dun lado para outro. Son tal para cal, desfrutando xuntos no seu mundo entre a terra e o mar. Gustache máis cantar, non sei, cando hai público ou en espacios máis íntimos, máis persoais? Son cousas distintas. Son presumido e gustame que me escoiten. Sí. Eso debe ser alma de artista, non? No, eu creo que é un defecto, non? Como vai ser un defecto? Posiblemente, porque penso que en determinadas cancións que as canto ben é que non sei, iso é unha presunción, non cabe duda. Pero tamén me gusta acompañar a xente, non? E disfruto tamén facendo que canten outros, non? Sí, encanta acompañar aos demais. Este é un dos ensaios coa Coral Herbeira a que pertence desde hai 5 anos. Claro que así, con tantas tentacións, dá gusto ensaiar. Hai pinchos, viños e un montón de cancións divertidas. Eso sí, cando toca poñerse serios son os primeiros, porque poucas vilas debe haber como esta na que sexan tan exixentes entre eles mesmos á hora de cantar. E así foi sempre. De feito, en Cedeira hai hoxe 4 corais, máis de 100 persoas dedicadas a isto. Cuxa sempre di que lle gustaría que se unisen e conseguir que todas esas voces maravillosas soasen xuntas, porque hai que ver como soan. Cuxa pensa que as corais son a maneira de conservar a tradición de cantar, algo que antes se facía con moita máis frecuencia e espontaneidade, cantábase para todo. As mulleres facíano na casa mentras traballaban ou alumiñaban os nenos e os homes nas tabernas. Moi buenas. Aí ve María, a ver. Aí ve María, compadre.
Para el, a tradición e o ambiente dos viños está ligado á música dun xeito natural desde a infancia, desde que traballaba no bar de seu pai. Con 10 anos xa lle tocaba pechar algunha que outra noite e agardaba ese momento porque sempre quedaba alguén con quen podía cantar. Os formales ben vedes, Iso sí, Kiko é moi formal, Sabe que pasa? Que é dun orfeón diferente ao noso. No, nunha coral boa, a máis antigua da vila. Non andes a A máis antigua da vila. Hoxe, tomar os viños por cedeira segue sendo para el unha das ocupacións diarias inexcusables. O momento de rirse cos amigos, falar do que pon o xornal ou do tempo, comentar como vai indo o día, que sempre mellora diante dun prato de percebes, lembrar anécdotas que viviron xuntos e rir e ir preparando a gorxa para cantar. Cando pasaba o sapo. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Con estes dous amigos da infancia, Chente, o director da coral, e Germán, Cuxa fixo as súas primeiras aparicións en público. Cantaban o máis puro estilo dos Panchos, os temas de moda que soaban pola radio ou que traían os conxuntos máis modernos, e actuaban na fin da festa dos teatrillos, naquelas representacións teatrais que se facían nos cines, algo que lles encantaba polo calor que recibían do público, un público no que estaban amigos, familiares e veciños de Cedeira que lle aplaudían entusiasmados a aqueles tres rapaces que soñaban ca música. Mi, re, doquiera que tú vayas, La escala musical. Cando empezamos a cantar estes tres que estamos aquí, pois éramos uns nenos prácticamente. Entón, a nosa afición verdadeiramente onde empezou foi nun bar que tiña José Antonio, o padre de José Antonio, que ali foi onde empezamos a coller os instrumentos, a guitarra, a aprender unhas posicións, e cada cousa que aprendíamos parecíamos que descubríamos un mundo inteiro. E ali empezamos a cantar os dous primeiro. Ali empezamos os dous. Pero despois, como Germán tamén era noso amigo, e descubrimos a voz maravillosa que tiña, éranos un complemento necesario para nosotros. Pero nosotros cantábamos porque disfrutábamos cantando. Nada máis que era por iso. Non para cantarlle a nadie, non? Bueno, sí, temos cantado ás mulleres, ás rapazas, non? As rapazas que eu creo que lle cantamos a todas e ninguna é nosa, non? Agora, pero que temos cantado a moitas, Eu tiña 18 anos, ou por aí, Cuxa tería 20 e Chente 18 tamén. A suerte que tuve foi de telos aos dous aí durante esos anos porque disfrutei, vamos, foi o disfrute da miña vida. Nas noites de verán íbamos para o bar de Cuxa e Cuxa era o que tiña que cerrar o bar. Estábamos esperando que o cerrara para coller os instrumentos, as guitarras e cantáramos xuntos. Entón, despois de que ensaiábamos un pouco, o mismo recorríamos o pueblo cantando e as mozas, as nosas máis queridas que podíamos... Bueno, queridas non, pero queridas nunca tuvemos. Mozas e amigas. Entonces, disfrutábamos un montón, porque sempre sentimos moitísima música. E agora que estamos recordando todos estes momentos, o feito de cantar esta canción que cantamos agora, isto para min foi un recordo, volver a rememorar todo aquilo, foi algo maravilloso. Fatalidad ya no existe. Fa, mi, mis recuerdos serán mi resplandor en mis notas, doquiera que tú vas. E despois marchaches para Santiago a estudiar. Marchei para Santiago, sí. Non sei, a sensación de deixar aquela Cedeira que era o teu universo. Sí, en Santiago, pero en Santiago seguín ligado á música. Seguín ligado á música. Fui un fundador do Orfeón Terranosa, que fundou Manuel Feijó. O padre Feijó? O padre Feijó, efectivamente. Era amigo meu. Eu, de todas maneiras, na pensión, que estaba nunha pensión, pois facía as miñas cousas. Compoñías? Compoñía, claro, o que se chama compoñer naquela época, bueno. Pero falamos de finais dos 60, principios dos 70, que coincide ademais con un momento no que a música galega sofre un cambio, non? Aparece o que se chama nova canción galega, canción protesta... Aí eu non me metín. Eu creo que debería de haberme metido aí,
pero non me metín. Nas túas composicións non había... Non había tema político, non. O que cantei eu era cancións de amor. De feito, cando houbo un festival internacional celebrouse en Santiago, e actuou un grupo que se chamaba Reimillo, que era, pois, salido hasta certo punto de Candieira, non? E levaron unha canción miña que se chama A imaxe dunha flor. E censuraron ya, non? Porque falaba do ceo, e máis do inferno, ou do demo, de Deus, non? Cantos fantasmas se vían naquela época, non? E non lles debía de gustar iso de nin pro ceo, nin pro inferno, non? E si, censuraron esa parte, non? Pero ganaron o primer premio con esa canción. Eu quixera ser peneira donde peneiran a flor, nin pro ceo, nin pro inferno doente, pras folepiñas de amor. Froito de feitizos divinos, de frescura e primavera, es de Deus e máis do demo, que remexen a peneira, a boiada dos campos, milagre do mes de maio, bicos da le da mañá, alegría da natureza, a boiada dos campos, milagre do mes de maio, bicos da le da mañá, alegría da natureza. Como era o Santiago? Como me describirías o Santiago daqueles anos? Aparte de que os mozos rondaban as mozas e que había certo movimento, claro, estudiantil. Bueno, eu estudiaba moito, Tamén, Eras un estudiante sí, aplicado. Sí, eu creo que sí que era un estudiante, sí. O de rondar non era unha cousa cotidiana, ni moito menos. Pois de vez en cando, pois, ibas, pois, unha vez cada 15 días, ocurríase alguén, vamos a cantar, e íbase, non? Nunha ocasión en Santiago, eu estaba cantando, e dixeron, mira, allí, ali hai unha rapaza, canta, eu cantaba unha canción que se chama Non sei, que é da vila, non? E depois de cantar, fixe unha seña, non? Entonces que fora ao portal. Pero éramos 20 ou 30, non? E fun ao portal e había unha rosa. Nunca soupen quen era, non? Pero deixou unha rosa ali. Eso, Tanto simbolismo, Que bonito, verdad? Que bonito, sí. Esos son os discos que fixen. Estos son do ano 70. Son as panxoliñas de Navidad, o Emperador dos Reis. Era que salían na carta de xuste de Galicia. E despois gravamos entre os 4, este charra que o guía por excelencia de Santiago. Mira, eu con chaqueta para salir na foto. E gravamos para que charra conseguira cartos e poder ir a ver a unha moza en Argentina. E foi. Conseguimos. Aqueles discos pequenos que Cuxa gravou con algúns amigos do Orfeón e os temas que compuxo para o grupo Candieira e as veladas interminables cheas de cancións foron un exemplo pros que daquela eran nenos, como Guadi Galego, unha das grandes voces da música galega actual que respirou na propia casa ese amor pola música que Cuxa, gran amigo da súa familia, compartía con eles. Non teño conciencia de telo coñecido, é dicir, parece que sempre estuvo nas nosas vidas, non? E lembro unha cousa especial, non, dele, é dicir, que sempre que vía a Cuxa, casi sempre era o no Ramón, onde estaba a súa familia, ou cantando, e a primeira vez que eu vin unha zanfoña tocar, vin a tocar a él. Si, ten unha voz moi personal e un xeito de interpretar moi personal, que só teñen os artistas. Mas si con outra muller o viras, non o maldigas, dille por mí, que no cruceiro da despedida, desamparada de amor, morí.
E Cuxa era guapísimo. Sí, chamaba a atención do guapísimo que é. Ti. Pero eso non o vou a decir. Eso e unhos pantalos que trouxe de Turquía, porque traballou en Turquía. Acordaste dos pantalos que trouxe de Turquía? Fálame un pouco da vida en Turquía. Estuveches ali 2 anos. Non sei se aquí temos unha boa imaxe do que é Turquía ou os turcos. A min caíame moi ben, non? A nivel laboral non era tan ben porque non incumplían moitísimo, non? Pero como personas eran moi cariñosos, moi humanos, moi abertos, dabanche todo o que tiñan, e tiñan pouco, claro, pero dabancho. E a nivel laboral nada, era un desastre, non? Hai que acabar isto, e dicían, sí, yaren inshallah, non? Que din eles. Como isto? Yaren inshallah? Yaren e mañá, inshallah, que é moi parecido a ojalá, que eu creo que ojalá ben... Creo que o vou aprender para determinados momentos. Yaren inshallah, iso quere decir ojalá mañana, iso quere decir que nunca se iba a facer. E non facían. Vou aprender eso, o de Yaren inshallah. Hai que facer isto, Yaren inshallah. Nada, non había nada. Era difícil. Había que facer unha fábrica en un ano e... Ti foches ali para eso, para construir unha fábrica. Mira, musicalmente disfrutaches de música turca. Levei ali o acordeón. Empecé a tocar o acordeón ali. Levei un método, pouco a pouco, fui descubrindo cousas, e foron os meus primeiros, como se di, pinitos, tocando o acordeón. Pero tocabas na túa casa, no privado, non? Tocaba na miña casa despois do traballo, tamén tiña unha guitarra, gracias á guitarra e ao acordeón, eu estuve ben en Turquía. Quer dicir que o soportaches? Sí, porque é duro, claro, é duro estar nun país alleo, non? Estiveches moitos anos en Madrid, vivindo e traballando. En Madrid, que botabas de menos? Cedeira, sempre botei... Cedeira para min era algo... Depois tiña moitos amigos, todos os meus amigos estaban aquí, en Madrid non tiña. Pero se estuveches ali un montón de anos, é curioso, non? Sí, pero as raíces estaban aquí. Esta plaza de sempre, non? A que sempre foi Plaza da Vila. Eu vivo aí. Aí o baixo noso primeiro, o meu, vivimos aí, os 3, Adel e a Bea Maseu. Aí nací eu. Aí nací eu. Estou contento de vivir aí porque é miña casa, aí nací, claro. En esta calle había hasta 26 establecimientos. E agora non queda casi nada. Trasladouse ao lado para outro lado do río. Casi en cada portal había unha tenda, non? A min gustame esta, que é miña, non? A parte bella. Esta é a tenda de Carmen de Germán, chamámoslle, non? É aquí onde compro eu. O queixo, o xamón, a froita. É unha tenda das de antes, claro. Ahora pasamos pola ferretería e conocedes a un personaje moi importante en Cedeira. Se pode. Esta é unha visita cotidiana, sempre se ven á ferretería, non? A comprar puntas, tornillos, un remache para as potas. Ahora xa non, ahora tiranse as potas. Rompía un plato, remachabas o plato tamén, non? Remachabas o plato. Collías o plato, volvíase e valía. E agora escarola un pouquiño, a lo vai o plato ao carajo. Que é meu gran amigo, desde pequeniños, sí. Xogábamos xuntos e... Pero desde moi pequenos, sí. Facíamos farradas aí arriba na casa onde vivo ahora, estamos falando de fai 40 anos ou 45, e xa cantábamos as cancións de Xosé Fos, Millo Verde, te acordas daquela época? Era moi guapo. Ainda se lle nota, verdad? Sí, guapísimo. Por moi formal, moi traballador. Traballador, sí. Bueno, aquí... Fomos bastante traballadores. Todo fixo por os propios méritos, traballando e estudiando, non? Sí, é certo, non é chufa, é verdad. Traballei, desde os 10 anos. Dulcería Pinzón. Dulcería Pinzón, la dulcería más antigua de España. É aquel que salía, Alfredo. A ver, Alfredo. ¿Qué? Aquí onde se compran os dulces, eu compro pan. Aquí tamén está Charo, que é unha soprano fabulosa, que é a muller de Alfredo. Hai polo menos 2 grupos que se poden considerar os cantantes de aquí de Cedeira, non? E cántase con moita frecuencia, non? É que non se perda esa costumbre, claro. Sempre Cedeira, terra da gaita, moito me gusta, neniña, moito me cadra.
Na taberna do Puntal é onde Cuxa se xunta cos seus. Traballan moi duro todos os venres ata altas horas da madrugada para que non se perda o bo costume de cantar. Porque aínda que Cuxa canta con varios grupos de xente distintos, esta é a súa pandilla por excelencia. E xuntos repiten cada semana o mesmo repertorio feito de rancheras, boleros, habaneras e coplas populares da vila, procurando facelo cada día mellor, eso sí, cargando de sentimento cada nota e cada palabra, ríndose, falando, sentíndose plenamente satisfeitos por estar aí unha noite máis cantando xuntos. Son de Cedeira, terra da gaita, moito me gusta niña, moito me cadra. Son de Cedeira, moito me gusta niña, vente pra Como se organiza eso? Porque claro, Como se organiza? Sí. Bueno, o noso caso dos venres non hai organización. Estamos os viños, chegan ás 12, os que estaban comendo xa se foron, entonces, posta a cantar. Veña, saco o acordeón, empezamos, veña. E cantamos así. son grupos cerrados, quero dicir, eu agora chego á taberna do Puntal, e vos poñedesvos a cantar, e eu que estou ali ao lado me poño a cantar, miradesme mal ou non? Bueno, se canto mal, seguro que sí. Fanche un sitio, sí. Sí? Sí, claro, por suposto. Ali canto moita xente que non é do grupo, claro. Acércanse, pero moita. E se desafinas, que pasa? Ali hai moitos que desafinan, non pasa nada. Eu creo que cando se canta en grupo, estás ben, eu creo que o de afinar xa é menos importante. E ese gusto pola música, un pode adquirilo, pode educalo, nácese con el? Desde logo, que os genes son pa todo, non? Pa todo. A xenética, en ese caso, é importante, pero depois hai que seguir adiante con ela, porque senón non facemos nada, non? Hai que traballar, hai que educala como case todo, non? Eu penso que Beatriz, e por iso volco nela, non? Vale pa a música. Non te aceleres. Repites. Eso aquí. Sí, fai primeiro a mão dereita. Pero picando ben, a ver. E te atrasas. Tiro. Aí mete chapata. Na clase de acordeón, igual que na de piano, sempre discutimos, sempre estamos a berros. Ela incluso a veces ponse a chorar porque di que son un monstro, que quería cambiar de vida, que quería nacer en outro planeta, e todas esas cousas, non? Pero ao final despois quéreme moito. Ela portase ben, vai non facendo, a veces protestando. O problema que ten é que chora moito. E ponse a chorar e di que non quere facer máis acordeón, que o acordeón... Sí, tápate, sí. E iso non pode ser. Porque no fondo gustalle, porque ela naceu para tocar o acordeón, porque ten uns dediños, como que non? Para ti, pareció una chica. No quisiera que vuelvas, pero te espero. Es como un castigo de idolatría. Si vivo por tu amor muero. Y si tú te murieras, me moriría. Ya está.
A música estaba moi presente na túa casa tamén. Total. Na miña casa sempre se estaba cantando. Donde escoitabas ti cantar? Nadie tocaba ningún instrumento. Ni meu pai tocaba, ni miñas tías, non? Pero tanto meu pai como miñas tías, tanto a que morreu, Iris, como a que vive ora, Lala, cantaban moito. Elas facían as labouras da casa, pero cantando sempre. E sempre cantaban a dúo, non? Ela facía unha primeira e outra facía unha terceira, non? E meu pai cantaba no bar con outros xente que cantaba tamén moi ben, non? Anda po muiño rosa. A ter 99 anos, mira como lle das, non? E despois tamén hai esta noite foi meu pai de tuna, tumba que tumba co rabo da gellada, érgete maruxa e levántate rapaza. Ela di que cando tiña 10 anos mandabanme cantar para rirse de min. Ai, sí. Chamaba Teline de Amando, dela descanso e todos. Neno, vente. Ven a cantar. E cantabas fatal. E por iso me mandaban cantar. E cantaba fatal. Iba sin rumbo. Pero despois, pouco a pouco, fun aprendendo. Pouco a pouco fuches aprendendo. O que tiña na casa. Ai, sí. Fuches aprendendo moito, carajo. Ai, fuches, sí. Eiche de dar para un manto, sí que bonito. Eiche de dar para un velo, pero non quero que durmas na miña cama de ferro, na miña camiña verde camiña, rodeadiña de flores. Mentres o tiña sentado no colo, Lala aprendeulle a camiñar pola vida levando sempre unha canción nos beizos, e así o fixo, de Cedeira a Santiago, a Madrid, a Turquía, e de volta por fin a Cedeira, case como un milagro do apóstolo, porque foi despois de facer o camiño de Santiago por segunda vez cando se enamorou de Deli, a súa muller. Por iso garda un grato recordo daqueles percorridos polo camiño que eles amigos fixeron coa única intención de divertirse e cantar en cada albergue e cada taberna desde Francia a Compostela. O sea que pasastes o camiño cantando e tocando. Ai, non, ese era o plan. Ese era o plan, non había ninguna outra motivación máis que ir a tocar. E no 93 foi así tamén. E cantábamos 3 romances, o romance de Don Gaiferos, o romance da Leonor e o romance de O crimen do Rabadán. E sempre erades ben acollidos. Si, elevábamos uns cartéis moi grandes, entonces o Tiano, o Canito, con unha variña, iba explicando cada unha das escenas dos romances, non? E despois tamén levábamos papeliños, trípticos, en Dina 4, e repartíamos... Como cegos modernos, sí, como as cancións de cego modernas. Regalámoslo, sí. Empezamos o camiño con 1500 papéis. Sabes o que pesa iso nas mochilas? Chegaron a Compostela e foron a catedral e desta maneira falou Gaiferos de Monmarcán. Gracias, meu señor Santiago, e os vosos pés metexan. Si queres quitarme a vida, podes más, señor, tirar, porque morrerei contento nesta santa catedral. Ti tocas a guitarra, a zanfona, o piano e o acordeón. Sí, tocar, o sea... Tocar. Cando un toca o piano é outra cousa, non? Cando un toca a guitarra tamén é outra cousa. Eu, digamos que... Acompañaste con guitarra, con acordeón, con zanfona e con piano, digámoslo así. Son presumido, pero non tanto. E con cal te gusta máis acompañarte? Eu creo que o acordeón ahora, cada vez gustame máis. Houve unha época que eu era moi amante da música barroca. Eu consideraba o acordeón como un instrumento inferior, non? Que non tiña cabida nese tipo de música, non? E foi máis tarde, non? Cando descubro que o acordeón era o meu instrumento, non? Entonces ya me correces aquí, non? Catarín, Catarín. ¿Ahí paras? Eso es. ¿Paras ahí? Eso es. Utilizar el término alumno me parece un poquito... Quizás no es el más correcto, ¿no? Es un amigo, ¿no? En muchos aspectos creo que me enseña él más a mí que yo a él y le admiro además, ¿no? Por eso, ¿no?
me llama la atención que tenga ese gusto y que la música en él sea tan natural y tenga ese control de lo que hace sin nunca haber asistido a clases de ningún tipo, ¿no? Yo creo que es básicamente autodidacta, ¿no? Sí. Me sorprende, ¿no? Me sorprende, claro, siempre te planteas la típica hipótesis de qué podría haber sido, ¿no? Si en su tiempo, ¿no? Yo tuve alumnos así, ¿no? Con la gente mayor siempre te planteas eso, ¿no? ¿Qué podría haber sido de ese alumno si en vez de haber empezado ahora hubiera empezado en otro momento, ¿no? Os teus plans musicais, ahora que teño tempo, vou facer que? Bueno, eu o que quería, o que quero, o que vou facer é seguir co acordeón, profundizar máis nel, seguir no grupo Herbeira. Sería a miña ilusión continuar cantando con xente Germán, facendo un trío, buscando cousas. E participar con Xavier, con o meu profesor de acordeón, gustaríame, non? Axudarlle a facer un coro de nenos, porque eu penso que habría que facer algo aí para que as voces se eduquen, non? Desde pequeno. Non sei o que pasa por mí cando te miro. Non sei porque o meu corazón deixa rendir. Este sitio é o sitio preferido de Deli, da miña muller, é máis meu. E creemos que é un dos sitios máis bonitos do mundo, non? Además que isto está cambiando. E despois todo isto está cheo. E despois valeírase. E despois está de color verde. E despois está de color azul. É que está cambiando continuamente. Por iso é especialmente precioso o sitio. Este é o noso sitio preferido. É unha fermosura. Bueno, este é un dos sitios máis fermosos de Cedeira, e posiblemente do mundo, non? Esta ensenada de Cortes. E despois tamén podemos ver San Andrés, que é unha vista preciosa desde aquí, as Gabeiras, e despois o punto máis alto da costa europea, que é a Garita de Herbeira, que tamén é impresionante. O conxunto fai que este sitio sea moi especial. Teli e máis eu temos estado aquí moitas veces. Está un pouco lonxe, pero é unha pasada, non? É unha pasada. E además, aquí podese ver que o mundo é redondo, perfectamente redondo. Igual que este horizonte, o mundo de Cuxa tamén é hoxe redondo. Un mundo que xirou moito desde que era un neno traballador que lle axudaba a seu pai na taberna, que o levou ás veces a onde non quería estar, que o fixo químico en vez de músico, pero despois de tantas voltas, este mundo redondo, o seu, está cheo de persoas que o admiran, que o escoitan con devoción e que o queren moitísimo. Din que tes moito talento. Iso que non di? Bueno, pois os teus amigos, hai xente que te conoce. Bueno, pero iso, se ti preguntas a calquera dos amigos, Cuxa ten talento, que che vai dicir? Que non. Tenche que dicir que sí, pero iso non vale. Había que si só preguntas como é Cuxa e che din a un home con moito talento, a cousa xa é distinta. Pero ti tens que preguntar a unha persona que non imparcial totalmente. Porque ti non consideras que teñas talento, non consideras que teñas talento. Eu, xa che dixen que son presumido. Claro que considero que teño talento. Pois entonces. Sí, eu sí, pero volvemos ao mismo, non? Vamos a ver talento. Eu creo que sí, que eu son máis músico que nada. Gústame a música, moito. A todos os niveis, non?
cachillo. Son